Vale. Moi bo día a todos e a todas. Vou dar conta dos asuntos aprobados hoxe na Xunta de Goberno Ordinaria de todos os venres. O primeiro dos asuntos, despois da aprobación de actas, o primeiro dos asuntos é relativo á autorización dunha cesión dunha praza no aparcamento da Rúa de Romero Donallo. A seguinte proposta é unha proposta relativa á inadmisión dunha solicitude de revisión do imposto de incremento de valor de terrenos de natureza urbana, plusvalía. Recita esa proposta de revisión deste imposto presentada por un particular que non está de acordo coa bonificación que se otorgaba no imposto. A proposta número 4 é unha proposta do Concelleiro de Educación e Cidadanía relativa á apertura para as prazas de matrícula da Escola Municipal de Música para o curso escolar 2019-2020. A partir do 1 de abril, no rexistro do Concello podese inscribir para facer a reserva para estas matrículas da Escola Municipal de Música. A proposta seguinte é unha proposta tamén do Concelleiro de Educación e Cidadanía relativa á liquidación do programa de conciliación de Nadal. Trátase dun resultado de 15.690 euros que tivo de gastos o programa, dos cales houbo 1.952 ingresos, por lo tanto o resultado neto son en torno a 14.000 euros, 13.990 euros de liquidación do programa de conciliación de Nadal do ano 2018. A seguinte proposta é unha proposta da Concelleira de Desenvolvemento Económico relativa á desestimación dun recurso de reposición interposto contra un acordo de Xunta de Goberno o 30 de decembro de 2016 onde se otorgaban as subvencións para comercios, das axudas para comercios e locais de reforma de negocios ou de adaptación ás novas tecnoloxías. Presentouse este recurso que se rexeita xa que o motivo polo que no seu momento non se deu a subvención foi pola existencia de débedas co Concello da entidade solicitante. A proposta número 7 é unha dación de contas. A dación de contas da asinatura do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e Aquaes para financiamento dos gastos do procedimento de diálogo competitivo, procedimento polo cal se realizará a redacción de proxecto da depuradora da Silvouta. Dase conta deste convenio asignado fai uns días polo Concello. E con isto entraríamos nas urxencias. A primeira das urxencias trátase dunha devolución de fianza do Servizo de Implementación do Programa Municipal de Apoio para a Inclusión Social. A seguinte tamén unha devolución de fianza, neste caso do Servizo de Coordinación e de Dinamización do Proceso de Orzamentos Participativos 2018. A proposta número 3 das urxencias é unha proposta do Concelleiro de Espazos Cidadás relativa ao inicio de licitación para o servicio do SEO Portal que ten un importe de licitación de 36.300 euros, IVA incluído. A proposta 4 das urxencias é tamén do Concelleiro de Espazos Cidadás. Trátase de a solicitude dunha licencia para instalar un ascensor nun edificio na Rúa García Lorca. A seguinte das licencias, o seguinte punto tamén unha licencia, neste caso unha licencia que se otorga o Consorcio de Santiago para a instalación dun ascensor nun edificio situado na praza de Salvador Parga, sede do Conservatorio do Ateneo. A seguinte proposta, número 6, é tamén unha licencia, neste caso para a rehabilitación dunha vivenda situada en Meixonfrío.
A seguinte proposta, a proposta número 7, trátase dunha dación de contas dun convenio asinado polo Concello de Santiago con Orange España para o proxecto denominado Realidade Mellorada e Información Enriquecida para o Turista. Trátase un convenio que está xestionado a través das cidades patrimonio, son xa varias cidades que o teñen implantado, que procura mellorar a experiencia virtual do turista que nos visite. E a última das propostas que se aprobou hoxe en Xunta de Goberno é unha dación de contas tamén relativa á aprobación da conta justificativa do convenio de colaboración entre a Deputación da Coruña e o Concello de Santiago para a realización da terceira edición do Fairway e a justificación do seu financiamento. Foi un financiamento no que o 80% foi achegado pola Deputación da Coruña, 225.000 euros, e o 20% o puso o Concello de Santiago para esta terceira edición de Fairway Fórum de Camiño de Santiago 2019. E con isto remataríamos as cuestións tratadas na Xunta de Goberno de hoxe. No tema do convenio con a FAES, a oposición criticou que falta de información sobre os termos do documento, etc. Ahora que xa foi a Xunta de Goberno, está previsto que se convoque a Xunta de Voceiros para dar algún tipo de información ou... Eu descoñezo se está previsto convocar a Xunta de Voceiros, habería que preguntar pois a alcaldía ou a voceira do grupo, a Marta Lois. Onte mesmo houve unha Xunta de Voceiros cara ao pleno, para a preparación do pleno de onte, e sempre que a oposición o quera, sabe que ten a disposición de falar e de pedir información sobre calquera asunto municipal. Neste caso, o dar conta do convenio agora en Xunta de Goberno, a partir da semana que ven, toda a información está tamén disponible para a oposición. Todo o convenio que xa estaba porque xa fora aprobado na Xunta de Goberno anterior. De todas formas, repito, se a oposición considera que quere ter información a maiores, hai diferentes canles dentro do Concello para solicitala. Na mesma Xunta de Voceiros podese comentar ou a través de solicitude de información. Hai unha cosiña máis? Nada. Bueno, pois moitas gracias a todos.